As redes wifi públicas son redes gratuitas que en sexa nos regala ou nos deixa usar. Sempre hai un beneficio doble. Nos interesa ter unha conexión a internet gratuita en calquera sitio, pero esa persoa tamén estará gañando algo. Vou poñer un exemplo. Se nos estamos nunha terraza dun bar, nunha praza, e usamos a cadeira, disfrutamos dun refresco e temos tamén a wifi, por exemplo, ali. Nos deixaríamos o noso bolso, cas nosas pertenzas, os nosos cartos, o noso DNI ali e iríamos a dar un paseo? Non, pero podemos usar a cadeira, podemos usar, incluso deixar unha chaqueta un momento e movernos, non pasa nada. Que estamos deixando nunha wifi pública? Estamos deixando o noso DNI, as nosas pertenzas, algo importante para nós, ou estamos simplemente usando como un escaparate? Aí está o risco, en que estamos deixando nesa wifi pública.